Estamos, sí? Bueno, moi bo día a todos e a todas. Estamos a 13 de marzo, xa pasaron 5 días do 8 de marzo, pero creo que cada vez se fai máis necesario cumprir iso que dicimos tanto en política, que o Día da Muller ten que ser todos os días do ano. No caso do Partido Popular de Galicia, para reivindicar que hai partidos como o noso, con 29 alcaldesas, que o pasado sábado se sentou en Boimorto para falar de cuestións que afectan a igualdade e as mulleres, e que traballa diario para executar os compromisos que levábamos no programa electoral que tivo o apoio maioritario dos galegos e das galegas nas urnas. Pero, lamentablemente, o 8M ten que ser tamén todos os días para lembrar o dano que lle está facendo a esquerda ás mulleres. Aquí en Galicia temos un bloque nacionalista galego que leva case un mes sen condenar un panfleto machista contra unha conselleira. Temos un BNG que xustifica o escrache a outra conselleira porque era un acto de reivindicación do 8M, menuda forma de reivindicar o 8M. Temos un BNG cuxo cartel do 8M ten detrás a unha autora a que lle gustaría dar de hostias a Isabel Díaz Ayuso. Temos un BNG que non di nada de que haxa máis de 1.500 agresores sexuais que se viran beneficiados pola lei do solo sí e sí que apoian eles e tamén o Partido Socialista. O mesmo PSOE que segue sen abrir unha investigación interna sobre a contratación de señoritas de compañía elexidas por catálogo como Jéssica, Claudia, Andrea ou Nicole. E o mesmo PSOE que se desmarca de Ábalos e que segue aliado con Sumar e a pesar de Errejón e Monedero. Por certo, quen sabe moito disto, sobre todo desas contratacións, é Óscar Puente, pero disto nin fala nin tuitea tanto. Do que sí falou xa en varias ocasións e do que xa temos escoitado moitas manifestacións é do traspaso e da gratuidade da AP9, que xa dixera que era tremendamente difícil, ata fixo bromas con esta posibilidade. Pero o flamante renovado secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, o señor Xosé Ramón Gómez Besteiro, botoulle valor e dixo esta fin de semana: nese camiño nos atoparemos, na liberación das peaxes. E que pasou ni máis ni menos que 72 horas despois? Pois como resumiu o presidente onte, pumba! O PSOE desmentindo ao PSOE e dicindo que non é viable na actualidade. Sen dúbida, unha boa tripla que lle meteron a Besteiro e ao PSOE galego. A verdade, non me dá pena que a nova etapa do señor Besteiro empece así, cunha derrota ante o seu partido, insisto, na primeira semana. Porque xa avisamos, despois de todo o que levamos tragado, un galego non pode seguir sendo un soldado de Sánchez. Os galegos non podemos ser soldados dunha persoa que para vir de Coruña a Vigo utiliza o Falcon entre Albedo e Peinador, en vez de ir precisamente pola AP9. Os galegos non podemos ser soldados de quen non fai caso a unha demanda aprobada por unanimidade no Parlamento galego. Non podemos ser soldados de quen xa leva 38 ocasións e 23 só nesta legislatura de aprazamentos para o debate da transferencia da AP9 no Congreso dos Deputados. Os galegos non poden apoiar a un exército, o exército da Moncloa, que non vai con nós, senón en contra de nós e do noso benestar. Por iso, anuncio que seguiremos dando a batalla pola transferencia a Galicia e a gratuidade da AP9, como demostramos esta semana no Congreso. O mesmo pola AP53 entre Santiago e Dozón, para que prometeron xa hai 3 meses avances que seguen sen chegar. Non podemos estar vendo que se prorroga, por exemplo, a gratuidade da AP7 que pasa por Alacante e para Galicia tan só quedan migallas. En xaneiro reclamamos ao Goberno que avaliase a oportunidade do rescate da AP9, tendo en conta
que o custo estimado pola Xunta da indemnización serían 2.331 millóns de euros. Se asemellaba de xeito considerable ao custo das bonificacións ata o final da concesión, pero non obtivemos resposta e eles siguen sen ensinar as súas contas. Galicia non quere ser máis que ninguén, pero tampouco imos consentir ser menos. Ben, pola miña parte máis nada, se quero facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Nese sentido, sobre a P9, non sei que agarda desa xuntanza que vai a convocar a FEGAM para o mes, se cree que pode ser unha ferramenta válida para que haxa avances. Varias cousas respecto a iso. En primeiro lugar, cando a FEGAM fala en nombre da FEGAM, o primeiro que ten que facer é reunirse cos representantes de todas as forzas políticas que formamos parte da FEGAM. En este caso, estou falando do vicepresidente da FEGAM, que é do Partido Popular, ao que, pois, por certo, ninguén lle dixo absolutamente nada. Simplemente, escoitamos a alcaldesa de Santiago, que ante o fracaso absoluto da súa convocatoria despois do berrinche que colleu porque non a convidaran a cumbre que hubo en Ames do alcalde socialista, quiso ela tamén liderar este tema e convocou a unha serie de alcaldes que despois, polo que se ve, pois tampouco nin os seus lle iban a esa reunión. E a señora Goretti San Martín se convertiu en portavoz da FEGAM, sorprendentemente, para decir que iba a haber unha reunión da que o Partido Popular pois non tiña ningún coñecemento. Por tanto, primeiro, hai que contar co Partido Popular se realmente se quere falar en nombre da FEGAM, porque senón está falando o presidente socialista en nombre dos socialistas e probablemente dos nacionalistas, que foron os que fixeron o anuncio. En segundo lugar, consideramos que o Partido Socialista non é o partido axeitado para liderar esta reivindicación. Por qué? Polo que acabo de decir. Primeiro, porque se alevan 34 ocasións adiado e metido no caixón o debate sobre esta transferencia no Congreso dos Deputados. E, en segundo lugar, porque cada vez que se debate este tema en Madrid, o Partido Socialista vota en contra. A última vez, nun pleno do Senado. Por tanto, o Partido Socialista non está en condicións de liderar a solicitude da transferencia da P9 cando sistemáticamente en Madrid votan en contra. Ben, moitas gracias.